Penso que foi na súa última comparecencia no Parlamento, o 8 de novembro do ano 2004, diante da Comisión de Orzamentos, dixo vostede tres cousas. Dixo, nunca veño a esta Cámara a mentir. Bueno, a verdade non é unha das súas paixóns realmente. Dixo despois, todo aquilo que fago con entusiasmo, pero sobre todo con eficacia e talento. Veremos cal é esa eficacia e ese talento. E dixo tamén, este de un vidente, grazas a Deus, seguen téndome a manía, referíase o BNG e o PSOE, que me merezo porque camiño con paso firme para gañar as próximas eleccións de 2005. Dotes visionarias comprobadas. Pero mire, non é que vostede falte a verdade, non é que vostede nos venda aquí un proxecto que non existe, que non existiu no ano 2005 cando deixaron o novo goberno, non é que vostede sexa o responsável, que o é, por moito que diga que está orgulloso dese asunto emblemático da desviación orzamental, da concentración de contratos en determinadas empresas, é dicer, de todas as irregularidades, sí, irregularidades detectadas no informe do Consello de Contas e que imos tamén coñecendo nesta comisión. Non é só iso, senón que ademais vostede é o artífice dunha rede de intereses, sí, unha rede partidaria, non é un proxecto de partido, tecido arredor da cidade da cultura de Galiza. Nesa mesma comparecencia, nesa mesma interpelación de 27 de outubro do 99, dicía vostede o seguinte: o presidente do goberno, falaba de Fraga, presenta aquí nun debate do Estado de Autonomía ese proxecto e o seu conselleiro de Cultura, vostede sempre fala de si mesmo en terceira persoa, di, bendito sexa Deus, imos tirar para diante con este tema. Cal eran a razón, señor Pérez Varela, desta exclamación? Ese compromiso impostado coa cultura galega, por certo, moito cambiou desde que escribía no Imparcial, que dicía que iso das lenguas vernáculas nada, que había cousas que non se podían aceptar como as nacionalidades. Logo, se quere, temos aquí algunhas pérolas para tamén compartir. Pero cal era a razón? Bueno, a razón non era a cultura, a razón eran os cartos, o gran negocio persoal e político que vostede iba a facer. Pero claro, para facelo, señor Pérez Varela, había que repartir. Para facelo, tiña que repartir. Perdón, non sei se me está atendendo, eu asegúrolle que atendino con total estupefacción, pero en primeiro lugar, vostede tivo que facer, para manter a todo o mundo contento, unha concesión ao sector do Birrete Pontevedra, Alfredo Díaz Grande, Manuel Fernández Balboa. Non vai a ser, aí está. Elles dá o control político do proxecto. Aquí moito se fala, un compañeiro seu de partido, de comisarios políticos. Para comisarios políticos, Manuel Fernández Balboa e Alfredo Díaz Grande, o da memoria curta. Claro, había que tamén o sector da boina darlle o seu. O sector da boina, Cacharro Lugo, bueno, pois poñemos o irmán de Celso Currás de xerente da fundación. Home, non ten así un perfil adecuado, pero metémolo Ángel Currás de xerente da fundación. Sector da boina, sección Lalín. Bueno, non nos contratos, pero xa despois nas subcontratas falaremos, ímolo desde logo a cumprimentar como é debido. Mesmo o seu antigo profesor, o señor Alonso Montero, tamén non se esqueceu del, tamén o tivo en conta, como podemos ver nesta comisión. E logo, por suposto, os seus. É dicir, os seus, quen son os seus? Pois mire, cando vostede exclama ano 97, bendito sexa Deus, imos para diante con este proxecto, hubo unha certa estampida na Consellería de Cultura. Todos exsecretarios xerais, directores xerais, director xeral da compañía de radio e televisión, daquela dependente da súa consellería, póñense a montar empresas. E, por certo, todos eles, dentro desa equipa multidisciplinar, ponencia correspondente ao edificio de novas tecnoloxías. Quere que falemos de quen son? Podemos falar dun señor, creo que coñece ben, chamado José María Sánchez González, alias Chema. Chema, pois, foi secretario xeral da Consellería até 1998, de 1998 a 2000 foi presidente do IGAEM, desde o 2000 dedícase á actividade privada, por certo, actividade privada que desde o ano 94 como abogado
se realizaba desde un despacho que vostede seguro que coñece moi ben, General Pardiñas 2224 primeiro D, a coñecida como Casa dos Maletíns. Ali, nesta Casa dos Maletíns, os contratos do Xacobeo, de Turgalicia, da Volvo, Sí, non se escandalice, señor Pérez Varela. Pero hai máis. Vostede coñece o señor Loimil, a Francisco Loimil. Coñeceo porque a muller meteu na vostede, na Virginia González Varela, empregouna na Fundación da Cidade da Cultura. Francisco Loimil é o presidente de Auditores Asociados, é o que fixe a auditoría da Cidade da Cultura. Pero Francisco Loimil tamén, esta empresa de Auditores Asociados cobrou máis de 6 millóns de euros en concepto de patrocinios. Por certo, 6 millóns de euros cando había empresas que o facían por menos de 100.000 euros, por menos de 50.000 euros mesmo, algún deses patrocinios. Bueno, algo quedaría, non, polo camiño. Vostede coñece a José Manuel Soto Vázquez, verdade? Foi director xeral con vostede de Comunicación Social e Audiovisual entre os anos 95 e 98. O señor José Manuel Soto Vázquez é presidente da empresa SIM, adxudicataria de sustanciosos contratos na Cidade da Cultura. Vostede, por suposto, xa lle digo, coñece a Eladio Cuiña Crespo, xerente de Inasus. Vostede coñece a Antonio Agrasar Cascallar. Coñece, non? Sí, debía coñecelo. Asesor de telecomunicacións da Compañía de Radio e Televisión, membro desa equipa multidisciplinar das novas tecnoloxías, administrador da empresa Plexus, tamén adxudicataria de contratos non moi regulares, de acordo co informe do Consello de Contas na Cidade da Cultura. Onde están, fago así como fai vostede, onde están todos eles unidos? Pois todos eles unidos están nunha gran empresa que se chama Comunled. Aquí están todos. Aí está Chema, aí está José Manuel Soto Vázquez, aí está Francisco Campos Freire, coñeceo, non? Tamén nesa equipa multidisciplinar, nesa ponencia asesora, exdirector xeral da Compañía de Radio e Televisión. Aí está Rafael Cortés Elvira, había que darlle algo tamén a Madrid, e aí está tamén Francisco Loimil, todos xuntos nesta empresa. Pero, que sucede? Que vostede, xa lle digo, fallou como vidente, porque dicía en novembro do ano 2004, imos gañar as eleccións. Home, non lles chegou. Pero por si acaso, vostede xa tiña empresa montada. Coñece a empresa Chuvieira Sociedade Limitada, señor? Coñece? Un minuto, señora Imerich. Sí, xa remato. É unha empresa, señor Pérez Varela, con dous administradores solidarios, Jesús Pérez Varela e María Luisa Cidoncha Berlanga, creo que é a súa señora esposa. Esta empresa empeza a operar no verán do ano 2005 co seguinte obxecto social, leo: organización, execución e desenvolvemento de eventos culturais, actividade de comunicación, marketing e publicidade, patrocinios, e participación en proxectos industriais relacionados coas novas tecnoloxías. Deixamos de lado que isto moi concorde coa lei de incompatibilidades non é. Vostede tiña unha obriga de non actuar, verdade, en ámbitos nos que antes exerceu responsabilidades políticas como conselleiro, de forma sorprendente. Vostede foi conselleiro de Cultura, pero, en fin, iso eu creo que aínda incrementa a miña admiración por vostede. O curioso é que vostede neste ano dixo, bueno, se gañamos as eleccións xa está ben de coller unha parte do que levan outros. Vouno enganchar eu directamente e monto a empresa. Chuvieira SL, señor Pérez Varela, este Jesús Pérez Varela, é vostede? É vostede o administrador solidario, supoño que María Luisa Cidoncha Berlanga é a súa muller, non? Esta empresa se nos quere contar por que a montan. Só lle vou facer unha pregunta. De rematar. Todo está moi claro. Como se incrementou, señor Pérez Varela, o seu patrimonio desde que entrou como conselleiro, entre que entrou como conselleiro e saiu? Vostede ten dito en reunións do Consello de Radio e Televisión que xa é millonario. Teno dito así. Señor Imerich, por favor, remate. Perdón. Señor comparecente, que non... Pero que acaba de decir? No, por favor. Remate, por favor, señora Imerich.